no outro lado que non perjudica aos veciños de cerca. Claro. E levades toda a vida vivindo aquí entre pois árbores, natureza e salta vos un pouco a alerta, non? Claro, sí. Nacemos aquí e nunca veu cousa destas, claro. E agora pois están asustados, é claro. Fixadevos, o que está ensinando o noso camarasito é xustamente o punto onde iría posta esa antena de telefonía móvil. Se están comezando as obras, as excavacións, e está a moi pouquiños pasos, uns 10 pasos da estrada e a uns 50 metros da casa máis próxima, que está á esquerda, vamos a enseñar agora, e cara ao outro lado tamén hai casas que están un pouquiño preto. Fixadevos, aquí está José tamén, que é o dono desa casa que estamos vendo. Sí, da abaixo. Claro, a ti queda choladiño, José. Claro que sí. Entonces, eu non estou de acordo tampouco, igual que os veciños. Penso que non é de facer isto. Claro, porque eles levan a un tema de saúde. Por aquí está tamén Mónica, que digamos que eres tamén o altavoz, non? De todos estes veciños, e ti tamén nos podes falar desa preocupación, claro. Mira, eu vou vos falar máis con unha chuleta, porque senón esquenceránse mal algunhas cousas. O que falaron todos eles, estamos en contra da ubicación. Os servicios necesitámolos. Por aclarar, hai algún problema de cobertura nesta zona? A nosa zona non, pero máis abaixo sí. Foi solicitada e estamos de acordo con eso. Pero tamén non sei se podestedes ver que hai monte todo de arredor. Entón, o que quería comentar era que hai unha lei que regula isto, que é a lei de telecomunicacións. E no artigo 85 di moitas cousas, pero di que estas estructuras que non supoñan perigo para a saúde pública, o sea, que a lei mesma admite que poñen en perigo a saúde pública. Entendo que, como lle decía tamén a eles, que la poñan preto das casas e nesta ubicación, digamos, pola que tamén transitan moitos coches, aí temos varios, doivos tamén pola paisaxe que tedes aquí, que falábamos que era verde, que é bonita. Evidentemente, iso tamén é un apartado que tamén creo que é recordar que era no artículo 42 da lei, que tamén di que deberíase de ocultar, de intentar ocultar para que non... Que visualmente estorbe o menos posible. Eso mesmo. Entón, nos preguntámonos, se a lei mesma admite que pode supoñer un perigo para a saúde, onde están os estudios científicos independientes que son inocuas? Pedimos que alguén nos diga. E as medicións, quen vai fazer as medicións destas ondas electromagnéticas? As propias empresas. Eso non dará lugar a algunha incertidume. Eses datos que nos vai corroborar? Non vos fiades o 100%. Para nada. Pedimos previr, pedimos seguridade pública e que se aplique o principio de precaución respecto dos campos electromagnéticos. Se hai límites, non son tan inocuas. Estáse recoñecendo a hipersensibilidade electromagnética en sentenzas. Mónica, pois, moitísimas grazas a ti e aos demais veciños que vos quixeste xuntar esta tarde. E nas súas palabras está que esa sobreexposición ás ondas electromagnéticas é sobre todo o que lles preocupa, que a antena non lles molesta, é máis, precisana, pero non a queren tan preto das súas vivendas, nin da estrada, nin deste entorno natural tan fermoso que teñen aquí nas parroquias de Couso e de Ferreira tamén. Grazas, Alba, a reivindicación destes veciños queda perfectamente explicada. Falaba Mónica coa lei na man, non sei se cunha interpretación pois axeitada ou errónea destes artigos que nos lía Miguel, xa que estás con nós. Entendemos que é un tema que lle falta un pouco de contexto, non? Habería que estudalo polo miúdo, pero como pinta a cousa? Pois hubo un caso bastante similar na zona onde son eu, en Ribeira, que incluso tratamos no programa. É unha das solucións que máis se barasou e que posiblemente é a que vaya adiante foi que a propia comunidade de Montes acordou ca propia empresa unha cesión dun terreo bastante afastado das vivendas